Ola a todos, hoxe imos a falar do apartado número 5 e ves a titular a representación da Terra. O mismo nome xa nos indica un pouco por onde van os tiros. En apartados anteriores vimos como para orientarnos era fundamental as coordenadas. Pero xa non só mesmo as coordenadas, porque de nada, por exemplo, non sirve ter as coordenadas se non temos algo máis importante, que é sobre o que imos a tratar este tema, que é un mapa. Así que toda a orientación está ligada a ter un mapa físico ou digital diante. Pero, evidentemente, os mapas non só é que sirvan para eso, sino que tamén nos permiten para coñecer de forma moito máis completa a superficie do territorio que se está a representar. Ao fin e ao cabo, os mapas permítenos ter un coñecemento máis complexo desa superficie na cal nos queremos adaptar e instalar, e para iso tamén é fundamental entender que os mapas son representacións sempre incompletas da superficie. Refírome que son representacións simplificadas, é dicir, nós nun mapa non imos a ver tal cual o que vemos cos nosos ollos. Por qué? Porque sempre se priorizan uns datos sobre outros. Por exemplo, igual este mapa, pois a mí interésame que sexa do relevo, e mostra máis montañas, as altitudes, as depresións, etc, etc. Ou outra persona lle interesa que sexa de vegetacións, ou de países, un mapa político, ou un mapa da poboación. Bien, entonces, se continuamos, cal é a disciplina que se encarga de elaborar estos mapas? Xa vos lo teño comentado na clase en algunha ocasión, que ten un nombre extraño que basicamente é a disciplina da cartografía. Ao fin e ao cabo é a ciencia que se encarga de representar estas superficies terrestres dunha forma máis realista posible. E para ser o máis realista posible, esas formas que se plasman no mapa, no plano, teñen que ser o máis proporcionais posibles, teñen que ser a escala. A que nos referimos con escala? Pois, evidentemente, nun mapa representanse as cousas moito máis pequenos do que na realidade son. Esa é a escala, que a representación, a miniaturización desas regións sexan proporcionais. Hai moitos tipos de escala, hai escalas máis grandes e hai escalas máis pequenas. Así pois podemos tamén diferenciar na cartografía dous tipos de produtos. Por un lado, os mapas, que son esas representacións cunha escala pequena, é dicir, onde se representan superficies moi grandes. E logo os planos, que son xa esa representación da superficie terrestre, pero de regións moi reducidas, como por exemplo parroquias ou localidades. Os mapas entón deixámonos máis para países, continentes, ou incluso comunidades, provincias, é dicir, territorios máis grandes, e os planos para zonas moito máis pequenas. Se seguimos, dixemos que os mapas son sempre representacións simplificadas da superficie terrestre, pero ao mesmo tempo son sempre representacións imperfectas. Podemos dicir que facer un mapa é moi difícil, tan difícil que é imposible facelo de maneira realista. E explícome. Se lembramos, nós xa dixemos en varias ocasións que o planeta Terra é un esferoide, é dicir, que está achatado polo polo norte e polo polo sur, é dicir, como unha especie de mandarina. Que ocorre cando nós queremos facer un mapa de eso? Os mapas son planos, están nunha superficie plana, nun lienzo, por así dicirlo, nun papel. Entón, cando nós queremos pasar algo que é esférico a algo plano, sí ou sí, por exigencias do guión, digámoslo así, necesitamos distorsionar algunhas partes desas superficies para que encaixen ou ben nun cadrado ou ben nun rectángulo nesa superficie plana a cal nós creamos de maneira artificial. Entonces isto temos que quedar moi claro. Calquera mapa, sempre que sexa plano, xa sexa físico ou digital, vai ter deformacións. A excepción de que esas proxeccións cartográficas xa non sexan en algo plano, sino nun globo terráqueo. Como o globo terráqueo basicamente traduce a forma do planeta Terra, unha esfera, un esferoide neste caso, pois a representación é casi perfecta, ou incluso poderíamos dicir perfecta. Non hai distorsións nas superficies dos territorios que se están mostrando. Así pois, só nos queda resignarnos e entender que todos os mapas que fagamos van ter sempre imperfeccións, pero, polo menos, podemos intentar elaborar toda unha serie de mapas coas menores imperfeccións posibles, e para iso os xeógrafos chegaron á conclusión de que hai diferentes formas de proyectar o noso planeta Terra a través dunha superficie plana.
Hai algunhas que son máis óptimas para representar algunhas partes do planeta, mentres que hai outras que son máis óptimas para representar outras partes. Por exemplo, unhas específicas para o Ecuador e outras específicas para os polos, para as zonas polares do planeta. Así, por exemplo, temos tres formas de proxeccións, principalmente. Unha que é a cónica, outra que é a cilíndrica e outra que é a cenital. Explicámonos agora de maneira individual, unha por unha. Por exemplo, na cónica. A cónica basicamente consiste en coller o planeta Terra e imaginar que lle pousamos unha especie de cono imaginario sobre el, como se fora un sombreiro, que podemos poñalo tanto no hemisferio norte como no hemisferio sur. A partir de aí, transferimos, proxectamos a superficie do planeta terrestre a ese cono. Unha vez temos o cono, digamos que collemos unha tesoira como partimos pola metade, abrimos nunha especie de abanico e aí temos o noso mapa. Que ocorre? Que principalmente cales son as zonas que están máis deformadas? As dos polos norte e as zonas do Ecuador. Pero cales son as que están representadas de forma máis fidedigna, máis realista? Pois as das regións temperadas, por exemplo, as zonas de Europa ou a zona de Estados Unidos, a zona de China. Así que unhas persoas que se queren encargar de estudar esas zonas dos territorios van a utilizar en concreto esta proxección. Mentres que existen outras, como por exemplo a cilíndrica, que é a máis común e a que todos nos coñecemos, que é o mismo que a cónica, só que sustituindo o cono por un cilindro. Collemos o cilindro, metemos o planeta Terra no seu interior, proxectamos a superficie terrestre nese cilindro, cortámoslo pola metade e abrímoslo como un rollo. Nesta mapa, as zonas que mellor se representan, as zonas máis realistas, son as do Ecuador, mentres que as máis distorsionadas son tanto as do Polo Norte como as do Polo Sur. Por que é o máis común utilizado? Porque, basicamente, as poucas proxeccións que nos permite representar o planeta Terra na súa totalidade. Se vos fijastes, na anterior só mostraba o hemisferio norte e unha pequena parte do sur, porque era un cono que non envolvía todo. O cilindro sí que pode envolver todo. Se vos fijades nas seguintes imaxes, vese claramente como, especialmente no Polo Norte, Groenlandia, a zona que está o territorio máis blanco da imaxe da esquerda, está moi engrandecido. Eso é unha deformación provocada por esta proxección. Realmente Groenlandia é moitísimo máis pequena. E por último temos a proxección cenital, que basicamente consiste en poñerlle unha especie de base plana sobre a superficie terrestre e, de novo, trasladar o relieve desa superficie á base. Neste caso, que zonas son as máis priorizadas no mapa? Pois as dos polos, as zonas polares, tanto pode ser a norte como a sur, dependendo do hemisferio que escolléramos. Entón, ata aquí chegamos ás nosas proxeccións, temos principalmente estas tres, as máis comuns, as máis básicas, e agora imos a coñecer os diferentes tipos de mapas que podemos encontrarnos segundo as súas categorías. Normalmente os xeógrafos diferencian os mapas en dous tipos. Por un lado, o tamaño. Como xa vos expliquei ao principio do vídeo, podemos ter escalas pequenas e escalas grandes. E, por último, temos a segunda categoría, que é según a información que se nos este contando. E podemos ter dous tipos de mapas. Os xerais, onde basicamente se representan toda unha serie de datos, unha visión general da superficie terrestre. Imaginadeo como basicamente agora tedes o poder de voar, empezades a ascender arriba, mirades para baixo e vedes unha ampla superficie, un amplo terreno. Pois eso é basicamente un mapa xeral, o que se pode entender como un mapa físico ou un mapa topográfico. Represéntanos todo o que podamos ver. O relevo, as altitudes, os ríos, as carreteras, as vilas, as cidades, e todo á vez, sin priorizar unha sobre a outra. E, por outro lado, temos o segundo tipo de mapas, que son os temáticos. E aquí xa temos unha priorización clave. É dicir, realmente, cando se fan estes mapas, é porque aos xeógrafos ou a esas persoas lles interesa destacar un dato concreto dese territorio, un aspecto concreto. Como se representan estes aspectos, estes datos? Pois normalmente a través de símbolos, gráficas ou cores. E representanse datos como a poboación, a vegetación, o clima mismo, os minerais dos territorios, non sei, as carreteras, as infraestructuras viarias que temos aí, un mapa político, o que sexa. Por exemplo, na diapositiva vemos dúas imaxes. Evidentemente, a imaxe inferior sería un mapa xeral, un mapa físico, un mapa
topográfico. Están mostrando un pouco todo. Nomes de sitios que se ven a entender como topónimos. O relevo, é dicir, as zonas máis altas e as zonas máis baixas. Os ríos, as carreteras, etcétera, etcétera. Polo menos hasta onde nos alcanza a vista. Mentres que o mapa da arriba, o superior, é un mapa temático. E a mesma lenda que aparece na esquina inferior da dereita pon población de 65 años e máis. Está nos indicando aquelas provincias de España que están máis embellecidas, onde a súa población sobrepasa os 65, hai máis población que sobrepasa os 65 anos ou zonas onde teña unha población moito máis moza, moito máis joven. Outros dous exemplos, estes dous que acaban de aparecer na diapositiva. Arriba de todo, outro mapa temático. Neste caso, céntrase na vegetación oceánica, vegetación mediterránea, de Canarias, e encontramos o pino, a encina, o roble, o castaño, etcétera, etcétera. E represéntase, como vos dixen antes, a través de símbolos. Neste caso, cales son os símbolos? Pois os arbolitos. Os arbolitos así bonitos, todos pintaditos, pois eses son os símbolos. Mentres que na imagen de abaixo de novo temos outro mapa topográfico, onde igualmente, aínda que non de forma tan realista, se está representando a altitude do territorio, os seus camiños, se nos acercáramos tamén vendríamos as cidades, as vilas, os nomes, que son basicamente os topónimos dos sitios, un topónimo é un nome do sitio, etcétera, etcétera. Entón, ata aquí o apartado de hoxe, o apartado número 5, e vémonos na clase. Abur!